Hola a todos los galegos y e galegas que me escoitades desde tantos lugares del mundo. Quiero empezar por presentarme. Soy Ana Pontón, candidata de OG a presidencia de Xunta, nací en Chorente, en una pequeña aldea de Sarria fai 46 años, e son nai de ICI que me fai a más feliz do mundo. Como en tantas familias, o meu pai también tengo que emigrar. y e quiero decirvos que a emigración tiene e un papel fundamental na nosa historia. que o voso esforzo e o voso traballo axudou e moito a modernizar e facer avanzar Galiza. Moitos e moitas de vos sodes xa netos ou bisnetas daqueles homes e mulleres que saíron en busca dunha vida mellor ou outro lado do Atlántico, pero seguides sentindo orgullo das vosas raíces, facendo gala do vos amor por este país. Para min é moi emocionante ver como levades Galiza no voso corazón, e pese a distancia, sei o moito que este país significa para vós. Quero decirvos con toda humildade que aspiro a ser a vosa presidenta para poñer en marcha unha Galiza mellor a partir do 18 de febreiro. Non importa a quen votara noutras eleccións, hai moitas maneiras de sentirse galego, de sentirse galegas e todas son necesarias para construir a Galiza que queremos. Tamén quero dirixirme aos galegos e galegas emigradas en pleno século XXI, as que estades en Alemania, en Suiza, en Inglaterra, en Francia, en Irlanda, en Bélxica e tantos outros países dentro e fora de Europa, no que hoxe estades residindo miles de mozos e mozas. Quero conseguir unha Galiza na que ninguén teña que marchar por falta de oportunidades, un país no que só teñades que facer as maletas para voltar e que marchar sexa unha opción que tomedes libremente pero nunca por necesidades. Siempre os digo, Galicia es un gran país con riqueza, con potencial, con gente honesta, talentosa y e trabajadora. Demostrámoslo cada día. Por eso merecemos un gobierno que ponga en marcha una Galicia con futuro, desde a confianza, desde orgullo, sabiendo que no somos más, pero tampoco menos que ningún. Para poner en marcha esa Galicia es para que pido a tuya confianza. o teu voto. Non vou perseguir imposibles nin prometer o que non poida cumprir, pero vou dar o mellor de min cada día por todos e por todas vos, sexa cal sexa o vosso lugar no mundo.